Bos días, dando os bos días. Sara Garea fai un anaco con esas actualidades, esas noticias que debes coñecer para estar ao tanto do que ocurre preto de ti. E agora, bueno, temos unha mañá, xa Sara Garea facía esa previa, imos a falar de deporte, o torneo Unindo Camiños, co Sporting Santiago como protagonista. Imos a falar de gárgolas. Hai poucos días, as gárgolas do Hostal dos Reis Católicos saltaban a plana informativa, con esa dubitativa forma de arranxar unha deficiencia. Bueno, hoxe falaremos de gárgolas porque hai un libro precisamente que fala das gárgolas de Compostela. Hoxe tenemos aquí o seu autor e aquel que plasmou con imaxes estas gárgolas compostelas. E antes de todo iso, pois imos a falar da actualidade que pasa polo Concello de Boiro. Recibimos neste estudio a José Ramón Romero, co alcalde de Boiro. Moi bo día, José Ramón, que tal? Hola, bos días. Hai gárgolas en Boiro? Algúnha verá? Pois sí que hai, algunha igrexa parroquial, pois sí que hai gárgolas. Bueno, imos a falar de distintos asuntos cun orzamento que xa se aprobou de forma inicial e que dá vida e que dá sustento a poder desenvolver diferentes actuacións. Aprobouse no último pleno, se non me equivoco. Efectivamente, o xoves anterior, o xoves da semana pasada, pois aprobamos ese orzamento 2026 e efectivamente de forma inicial, agora ten que estar 15 días en exposición pública e se non hai alegacións entra xa a funcionar de forma automático e se hai alegacións, pois o outro pleno ou un pleno extraordinario para a aprobación definitiva e a partir de aí, pois a empezar a traballar cos novos presupostos. De que orzamento estamos a falar e cales son esas liñas xerais que teñen os orzamentos? Sí, a ver, estamos falando de 19.136.000 euros para ser exactos e, bueno, o que vamos a cubrir son todos os gastos que temos o Concello, non? Desde tanto soldos de persoal como de servicios e tamén, pois, tamén inversión, non? Neste caso estamos falando de unha inversión de máis de 1.600.000 euros e tamén para, bueno, e hai unha partida pois tamén para reducir débeda, non? Neste sentido, al ano 2019, cando entramos no goberno, pois a deuda viva do Concello era dun 42% e estes 7 anos pois a reducimos a un 16%, non? Eso creo que é un bo dato e un dato que tamén teñen que conocer os concellos porque, bueno, un dos temas que incide moitísima oposición é a mala xestión deste goberno endeudando o Concello, bueno, e os datos están aí para ver, non? Donde hai papeles, pois non mandan barbas, non? E nada, ben, a verdade é que estamos traballando moi ben e bueno, e son uns presupostos reales e obxectivos e que siguen o crecemento que está tendo Boiro dende estes 7 anos, non? Que está tendo un crecemento de forma exponencial, non? Tentando deixar a débeda en cero. Sí, esa é a nosa, tamén para iso, non? Esa é a nosa intención, pero bueno, si é verdade que tamén poden aparecer proxectos interesantes no camiño e o mellor habrá que endebederse, pero bueno, nós estamos traballando eso, e sobre todo non gastar máis do que podemos, non? E estes anos, pois bueno, aí están os datos da reducción de débeda, non? Aínda así, hai inversión, aínda así siguen cursos a transformación de Boiro. Sí. Esa mensaxe que teñen que ter os veciños e veciñas. Efectivamente, e seguimos cumplindo a nosa folla de ruta. Al ano 2019 o que fixemos é crear un proxecto para Boiro que bautizamos naquel entonces a Xenda 2030, un proxecto a 3 legislaturas, vamos a terminar a segunda legislatura e a intención deste goberno é seguir unha terceira para terminar ese proxecto político que tiñamos para Boiro e que estamos avanzando moito e temos un porcentaje moi alto de compromiso, non? Xa pensando con ese 2030 en unha nova legislatura que axude despois do paso polo filtro democrático. Sí, a ver, nos creíamos que naquel entonces había que hacer un proxecto ambicioso para Boiro, estábamos cansados de ver que outras forzas políticas fan un proxecto a 4 anos, claro, un programa electoral a 4 anos, que é imposible de cumplir. Nós non queríamos mentir aos veciños, queríamos facer un proxecto pois realista e para eso necesitas 10 anos tranquilamente, non? E bueno, estámoslo, como dicía antes, estámoslo cubrindo e traballando arreo para finalizar ese proxecto.
De todo o que levamos de legislatura, son 7 anos, pero nesta legislatura, de que se sinte máis orgulloso o alcalde de Boiro, facendo memoria rápida? Pois en xeral o dinamismo que lle imprimimos ao pueblo, non? E sobre todo estamos traballando en varios obxectivos, non? Nun é na creación de novas empresas, de asentamento de novas empresas no Concello, por outro lado na creación de emprego, que xa falamos moitas veces aquí, ainda temos un dato que fomos o Concello do Barbanza que máis empresas se crearon este ano, que saleu nos medios de comunicación pois esta semana, e depois un tema de vivenda con ese gran proxecto. Entonces, todo o noso proxecto pivota sobre eses tres piares, non? Creación de emprego, creación de empresas e vivenda para que estos veciños podan vivir en Boiro e que teñan pois a calidade de vida dun pueblo, pero cos servicios dunha gran cidade, non? Iso para min é o que estamos máis orgullosos e que o estamos conseguindo, e bueno, cada día levo sorpresas que cada vez está vindo máis xente a vivir a Boiro. Tema da vivenda, con ese anuncio que se fixo de ese nova franxa litoral, a ver, non sei como avanza ese proxecto, rehabilitación tamén de vivendas, preocupación importante do alcalde. Sí, o sea, hoxe é o tema estrella, non? É o tema ou a preocupación de todos os concellos, que é a creación de vivenda. Non sei só, pois, xa temos os deberes feitos, levamos ventaxa respecto a outros concellos e agora hai que materializalo, non? Vale. Rehabilitación de vivendas nesa zona da entorna do Pazo de Goiáns, como está ese proxecto? Pois nada, vimos de aprobar tamén no pleno unha solicitude para solicitarlle á Diputación da Coruña a axuda para mellorar pois unhas estancias que temos preto do Pazo, que é un lagar, e tamén unha casiña pequena e tamén as caballerizas, non? Un proxecto que se vai a 200, pasa de 250.000 euros, e a intención é que dentro deste ano pois podamos xa empezar con esas obras, e, pouquiño a pouco xa ve que dende que estamos no goberno encontramos un pazo que estaba a punto de caer, e a verdade é que levamos traballando estes 7 anos arreo, e, con esta obra depois nos quedaría xa moi pouquiño para rematar o que é a rehabilitación de todas as estancias que ten o propio pazo. Todas, sí. Ahora, despois, unha vez que terminemos estas, pois nos queda un lagar, que é o lagar grande, nos queda a Casa dos Caseiros e nos queda unhas cocheras, non? O resto xa está. Porque tamén solicitamos tamén a Diputación, fai un par de semanas tamén unha subvención para arreglar o Palomar, que está catalogado como BIC, saleu unha líneas da Diputación para rehabilitar edificios BIC, e tamén presentamos un proxecto para ese Palomar. E o proxecto do litoral desa vivenda, que é unha iniciativa privada, que leva o seu tempo, que leva o seu protocolo, avanza? Sigue avanzando, aínda que sexa lento, aínda que sexa co tempo da burocracia? Sí, estamos terminando, como dicía da última vez, estamos ahora co proceso de licitación do proxecto de urbanización. Unha vez que se adjudique a empresa e faga o proxecto e a aprobación en Xunta de Goberno local, e a partir de aí xa se pode empezar a construir. Estamos falando de 902 vivendas, das cales creo que é un dato importante, 188 son VPO de protección oficial. Eso creo que é un dato moi que hai que recalcar, non? Mais asuntos. Hai poucos días tivo vostede unha xuntanza coa Fundación 11. De que se abordou? Sí, é un convenio que firmamos fai un par de meses a Fundación 11, e, tuvemos en Madrid fai 2 semanas pois unha xuntanza para facer, unha comisión de seguimento dese convenio, non? Que estuvemos aproveitando tamén ver instalacións da Fundación 11, como pode ser o Talento Digital. A verdad que quedei gratamente sorprendido o que tal están facendo ali, e tamén a Sala de Innovación Espacia, 2 instalacións que teñen no centro de Madrid moi interesantes, e poñéndonos a traballar nese convenio que ten moitas líneas, pero as principais líneas son accións en materia de inclusión laboral e formativa, e por outro lado tamén o deseño de espacios e servicios con accesibilidade universal, non? Xa puxamos todo en marcha, e agora estamos traballando semana por semana por seguir sacando todas as líneas que ven reflejados no convenio, poñelas en marcha. Outro dos temas que tamén chegou ata a nosa redacción foi o éxito desa nova foro Feira do Emprego, tamén con iniciativas de proceso de emprego tamén para distintos obradoiros que
que ten intención de dar o Concello. O emprego tamén no punto de mira Sí, do Barbanza e de Boiro. Sí, o que lle dicía ao principio, non, que pivotamos eso, creación de emprego, empresas e vivenda. E efectivamente foi un éxito esa terceira feira, unha pola asistencia de xente e outro tamén pola asistencia de empresas de gran nivel, non só da comarca, senón de toda a zona tamén de Santiago. A verdade que moi ben enfocada, dende aquí darlle as gracias aos técnicos polo labor que estuveron facendo, e foi enfocada tanto a empresas, empresarios, emprendedores, como a demandantes de emprego con temáticas moi interesantes, non? E agora, bueno, estamos traballando xa pois nos obradoiros de emprego que van a iniciarse agora no mes de xuño. Estamos agora acá co proceso de selección do profesorado, de un mestre de forestal, un mestre de carpintería, un titor e tamén un director para poñer a funcionar esos obradoiros que, bueno, van a ser 20 persoas que van a estar traballando e formándose ao mesmo tempo, 10 en forestal e 10 en carpintería, e que, bueno, e que tamén ten despois, unha vez que pasan esos 9 meses, unha tasa de inserción moi alta. O que para demandantes de emprego. Efectivamente. Son obradoiros con tasa de despois entrar xa no circuito laboral. Efectivamente, e, bueno, levamos xa anos facendo este tipo de obradoiros con a axuda da Consellería, da Xunta de Galicia, e bueno, e a verdad que os concellos nos axuda moito porque tamén pois fan traballos en beneficio dos veciños e veciñas de Boiro, e ao mesmo tempo se están formando e tamén teñen un sueldo, non? Tamén teñen a parte que forman, teñen un sueldo e ten unha parte teórica e unha parte práctica. Estamos tamén na antesala do verán, parece, con iniciativas varias, con maior turismo, se cabe, dentro de Boiro, como se prepara tamén o Concello. Estamos, antes de todo iso, no mes das letras, co Día das Letras, tamén con celebración que evidentemente se fará en Boiro, non? De algún xeito. Sí, este fin de semana estuvemos con Mario Victá, que foi un éxito, e agora xa para a semana arrancamos co Día das Letras Galegas, unha romería que facemos no propio Pazo de Goiáns, que se leva moitísimos anos facendo ali, incluso antes da posta en restauración do propio Pazo, e bueno, donde hai unha programación pois diversa, non? Desde actuacións hasta a presentación de libros, vai tamén son tantas cousas que... Sí, a verdade que así, un mercado de artesanía, vale. E a verdade que, bueno, todos os anos é un éxito, e este ano non vai ser menos, non? Que día se celebra? Esta fin de semana xa? Sí, o próximo domingo. Este fin de semana non, o seguinte. O sea, coincidindo co Día das Letras Galegas, sí. Pois ese mercado das letras no Pazo de Goiáns. Expectativas, estamos xa en maio, estamos a un ano do que serán as próximas eleccións. Isto pasa pola mente dun político? Pois claro que sí, xa sabe que fai xa meses que estuven aquí, xa lle dicen que estábamos en plan electoral, e seguimos a... Sí, estamos en plan electoral. Sí, e hai que decilo, e hai que decilo, e sí. Alguén que o di, porque todo o mundo, non, seguimos traballando, pero podemos estar con gañas de recuperar a confianza dos veciños, vamos. E iso non é malo, xa puxemos en marcha tamén o formato este do café co alcalde, xa levamos 4 parroquias, e agora este mes vamos a facer 2 máis, e de cara ao mes de xuño vamos a facer outras 2. Con eso cerramos o círculo este primer semestre de visitar as parroquias, e a verdade é que o termómetro é moi bo, non? Xa estuvemos na parroquia de Macenda, estuvemos na parroquia de Bealo, estuvemos na parroquia de Abanqueiro, e bueno, agora vamos a ir ao centro urbano, vamos a ir a Cures, e isto é espeso, e a verdade é que moi ben, o termómetro moi ben, os veciños moi contentos. A verdade é que o formato que facemos é explicarlle pois as obras que estuvemos facendo durante esta última temporada, estes últimos 3 anos, as obras que pretendemos facer o que queda de legislatura, e despois tamén escoitar pois, e sobre todo eso, eu creo que un político importante é escoitar aos seus veciños, as súas inquedanzas, e bueno, e poñelas en marcha, non? E sobre todo os veciños agradecen esas pequeñas obras que para eles é un mundo, e que para o Concello pois non é nada. Que son realizables, vamos. Que son realizables, e en períodos cortos de
plazo. E aí estamos traballando e buscando de novo esa confianza. E como lle digo, o termómetro dos veciños e veciñas de Boiro é moi bo con este goberno e bueno, espero estar á altura e renovar esta próxima legislatura, ¿no? Con mayor holgura, con mayor recompensa, con mayor... Naturalmente nos traballamos para ter maioría absoluta porque a forma de traballo totalmente diferente, non? Eu creo que cando un ten maioría absoluta pois pode traballar con maior libertad e que os proxectos salan o antes posible, non? Bueno, alcalde de Boiro, vou deixar que se tome un café, vale? Que necesitamos todos a golpe xa de 6 de maio, con ese Día das Letras que se vai celebrar evidentemente en Boiro, e xa preparando a tempada estival, a tempada do verán, onde Boiro é un reclamo dentro da zona do Barbanza, sempre durante todo o ano por moitos motivos, pero bueno, as praias, a gastronomía... punto importante onde un concello tamén se ten que preparar, ¿no? En cuestión de efectivos, en cuestión de seguridade, en cuestión de adaptar os espazos para a xente. Efectivamente, pois mire, hoxe mismo agora a última hora da mañá, unha vez que saia daqui, pois xa temos programada unha xuntanza de todas as áreas do Concello para poñer xa en marcha todo o arranxo posto a punto das playas e demais, non? Prepararnos xa de cara á época estival. Aí vai estar dende o Departamento de Medio Ambiente, o Departamento de Servizos, desde Forzas e Corpos de Seguridade, Protección Civil, pois, bueno, hoxe mismo vamos a poñernos xa a traballar e facer ese traballo de coordinación nos diferentes departamentos do Concello para ter xa todo preparado para esa época estival. Que está aí, parece que non, pero está aí. José Ramón Romero, graciñas por actualizar as noticias con eses orzamentos que xa están a piques de ser aprobados de xeito definitivo, eses cartos cos que madurar as diferentes ideas que ten o alcalde e o seu equipo de goberno. Graciñas por vir. Moitas gracias a vostedes. Ata a próxima. Gracias. O alcalde do Concello de Boiro, hoxe con nos aquí, José Ramón Romero.